odisea viviu un grupo de galegos nunha viaxe do inserso. Botaron horas tirados no aeroporto sen apenas comida e sen ninguén que tendese as súas queixas. Pesadelo en Lanzarote. Hoxe, no termómetro. 11:50 minutos da mañá, aquí seguimos en directo no termómetro e hoxe arrancamos con esta historia de pesadelo que viviron un grupo de xubilados de Ourense, bueno, pues que contrataron un viaxe do inserso, a priori, pues un viaxe maravilloso a Lanzarote, que se converteu en un vía crucis e que non se semellaba nada ao final o inicialmente contratado, non? Para nada, Rocío. Situámonos no mércores da semana pasada. Un grupo de 45 veciños de Ourense prepáranse para viaxar unha semana a Lanzarote nunha escapada de desconexión co inserso. Inicialmente ian voar directos dende Santiago, pero variáronlles o punto de partida dende o aeroporto de Vigo cunha escala en Barcelona. Tanto a ida como a volta. A duración do traxecto pasou a ser de case 13 horas, cando un voo directo dende Galicia tardaría 2 horas 40 minutos. A escala en Barcelona, na viaxe de volta, foi de 7 horas e media, con xente de avanzada idade que precisaba da súa medicación. Denuncian. A maiores protestan pola comida recibida nese mediodía que pasaron viaxando. 2 picnics, un en Vigo e este o chegar ao hotel ás 10 da noite. Xulguen vostedes. Tamén porque nas habitacións non había prato de ducha e as persoas con mobilidade reducida laváronse na piscina o non poder acceder á bañeira. En fin, que non foi a viaxe das súas vidas e mesmo houbo quen se xestionou a viaxe de volta pola súa conta. Fátima, ti estás cun dos afectados. En primeiro lugar, como está? E non foi, non, a viaxe soñada, non, compañeira? Estamos con Juan, efectivamente, penso que non foi Juan a viaxe das vosas vidas. Como estás? Como estades? Pois estou enfadado, estamos enfadados e indignados. Estou perfecto, isto non é normal. Por que non foi a viaxe das vosas vidas? Por que vos sentías así? Non foi a viaxe das nosas vidas porque primeiro vendenos un paquete que vamos un vuelo directo a Lanzarote con 5 ou 6 horas de viaxe e logo cámbianos a un cambio de aeropuerto a Vigo tamén con unha escala en Barcelona, tanto ida como volta. Pero isto está permitido, dicimos, non? Avísavos sempre que na letra pequena que se poden facer cambios, non? Está permitido e pode ser legal, pero é inhumano, porque con personas de 70 cara 80 e pico anos non se pode fazer este trato con un pini aquí en Santiago e outro ao chegar a Lanzarote ás 22 horas e tivemos que comer na habitación, porque non nos abrieron ningún local para poder comer, un comedor. Xente, ademais, que dicimos que con medicación, xente con problemas de mobilidade tamén, algún con muletas. Pois sí, había un señor con 2 muletas, outro con unha muleta, outro con un bastón, outros que non tiñamos bastón ni muleta, pero temos próteses, eu, por exemplo, levo 2 próteses, unha de rodilla e outra de cadera, entonces, na maioría, a nosa edad, falta de mobilidade, é dicir, que o hotel non tampouco reunía as condicións para xente maior. Claro, porque dicimos que no propio baño, pues esa xente que tiña muletas, por exemplo, como se bañou nesa bañeira, non había prato de ducha? Pois seguramente, se quiso lavar, tuvo que lavarse na piscina. Que a ducha da piscina, unha piscina, meterse ali e lavarse, porque senón é prácticamente imposible a bañera, incluso está sin asideros deses que te axuda a salir, entonces esa xente non pudo lavarse na habitación. En xeral, vos considerades que o trato non é o correcto? Non é o correcto para persoas maiores do inserso. Tanto no viaxes, na estancia, porque claro, con 17 horas de viaxe, xente que ten que por insulina e ten que tomar medicación a súa hora puntual, é prácticamente imposible. É dicir que... En cambio, os de Lugo dicías ti que foron directos, non foi como sí, Ourense? Eso en principio parece que só afecta a Ourense, non sei se somos os máis perjudicados, somos, porque eles foron, a anterior que salió a nós, salió directo a Lugo en horario normal, por 5 ou 6 horas, que é o que me levando un viaxe con autobuses e todo. E xa rematamos, isto é o normal no inserso que ti vexases máis veces, é normal? Non, este non é o inserso que eu conocín hai 10 ou 12 anos. Isto, se todo o inserso como nos pasou a nós, este é un desastre, onde barajuste, co inserso, nin vela que isto se cumpla, e non me vale que me poñan agora explicacións de que foi un causa maior, non sei que, a mí me dá igual que sea culpa de isto de inserso, sí, no, a Boris, o que gestiona os aeropuertos, a mí dame igual que sea. A mí que me ten que dar explicacións é o inserso. E o inserso non me dá tampouco ninguna explicacións porque se fixo este cambio tan drástico que non é normal nin é humano.
Pois gracias por atendernos, Juan. Agardamos que atopes eso, pois unha explicación polo menos, porque dicimos, para esta xente, estes 45 ourensáis, foi un vía crucis. 4 personas viñeron por súa conta. Gracias por atendernos, Juan.